Paula Érica. Chámase A Escola Perdida e vai sobre unha meiga chamada Úrsula e a súa axudante Lara. As dúas fan unha cuenta na red para atraer alumnos. Vale, pero espera, ¿cómo será nuestra nueva tutora? Yo creo que estaría un poco loca, ¿sabes? Para hacer esto. Bos días, rapazas. Bos días. Eu son Lara e hoxe vou vos ensinar os trucos máis fáciles da magia. Presento-vos a nova Úrsula. Bos días, rapazas. A ver, imos comezar xa ou vamos? Sí, agora empezamos. Isto é indignante, pagamos 20 euros para nada. A ver, 20 euros, pero ven a aproveitar, nos que queres abrir, moita. Bueno, agora vou vos enseñar o truco da truco. Dice Chocó, vou sacar un gran coello branco. Pero non ia ser grande, é branco. A ver, non es que tivemos uns pequenos fallos técnicos. Pois vaya merda! Sodes unhas maleducadas, e que as vos explican que tal educación? Pois agora vou vos la dar el. Wait forever. Úrsula, pasache ti. Que dis? A ver, elas que veñen a aprender e ti embruxalas.